Que tal, saúdos? No contrastes desta noite viaxamos ata Ponte Caldelas. Sinto anunciarlles que este Concello non vai ter debate electoral e non o vai ter por dúas ausencias. A primeira, a do actual alcalde, o señor Andrés Díaz, que rexeitou o noso convite a participar neste programa hai xa varias semanas. A outra ausencia é unha que non agardábamos, e voume explicar, é o candidato do BNG que confirmou a súa participación neste programa o pasado 11 de abril. Esta mesma mañá, a escasas 5 horas desta grabación, o señor Lito Muiños se puxo en contacto connosco para cambiar o seu sí inicial por un non. O nacionalista alegaba que se non viña o candidato do PSOE, pois que el tampouco ia vir. Vir ou non os debates electorais é algo opcional, non é nada obrigatorio, pero unha cousa é rexeitar o convite de entrada e outra moi distinta é cambiar ese sí por ese non, e máis tendo en conta que estamos falando de escasas horas de grabación e que preparar este tipo de programas ten moito traballo detrás. Así que, pola miña banda, únicamente queda dicir que non me parece unha decisión moi seria por parte do señor candidato do Bloque Nacionalista Galego. Sexa como for, lamentando esta ausencia de última hora, sí que recibimos o único candidato que sí tivo a ben participar nestes programas electorais que dende hai xa semanas lles ofrece esta casa, Canal Rías Baixas. Antón Xil, Partido Popular, moi boas noites. Boas noites, que tal? Pois benvido a este debate que finalmente non poderá realizarse. Simos darlle a vostede unha entrevista porque, sendo o único candidato que quixo participar connosco, pois ten todo o dereito do mundo a presentar o seu proxecto para a súa localidade. Se lle parece, antes de comezar a falar sobre o futuro de Ponte Caldelas, vemos un pequeno resumo con datos de como está a situación no Concello. O Concello de Ponte Caldelas, situado na comarca de Pontevedra, ten unha superficie de 87 km². A localidade está dividida en 9 parroquias. No municipio viven 5.531 persoas. Ponte Caldelas incrementou nos últimos anos a súa poboación. Hai tan só un ano, no Concello contabilizábanse 5.491 veciños. Na vindeira cita electoral do 26 de maio, na localidade vanse escoller 13 concelleiros. Nos comicios do 2015, o PP voleuse la forza máis votada. Os populares pasaron dos 9 aos 6 representantes. O PSDG mantívose como segunda forza, subindo dos 2 aos 3. Na corporación irrompeu unha nova formación, a Agrupación Veciñal de Ponte Caldelas, con 2 actas. Completou a corporación o BNG con outros 2 concelleiros. Deste xeito, e co PP sen maioría absoluta, o socialista Andrés Díaz fíxose co bastón de mando ao contar co apoio da Agrupación Veciñal e do Bloque. O entendemento entre as formacións foi máis alá do pleno de investidura, artellando un goberno tripartito que puxo fin a 24 anos de executivos do Partido Popular. Por número de votos, o PP colleitou 1.476 apoios, o PSDG sumou 865 papeletas e a Agrupación Veciñal de Ponte Caldelas contou co respaldo de 489 veciños. O BNG, por último, contabilizou 433 votos ao seu favor. En canto á participación, no 2015 chegou ao 70%, 4 puntos máis que nas eleccións do 2011. Xa víamos agora nese vídeo introdutorio no Concello de Ponte Caldelas, na Corporación Municipal, hai agora mesmo outra formación, a Agrupación Veciñal de Ponte Caldelas, pero, segundo nos indicaron, dende a propia formación non teñen previsto presentarse nas eleccións municipais do vindeiro 26 de maio, por iso tampouco están esta noite aquí connosco. Aclarada esta cuestión, falamos co candidato do Partido Popular, con Antón Xil, e voulle preguntar por ese cambio político que se producía no ano 2015 no Concello. Que valoración fai do novo executivo que xurdiu das pasadas eleccións municipais? Bueno, pues temos que decir que ese, como ti ben decía nesa reportaxe inicial, decir, a maioría absoluta do Partido Popular perdeuse nada máis que por 39 votos. Os perdedores, porque hai que dicilo así, fixeron unha coalición para poñer en marcha un goberno alternativo ao goberno sensato do Partido Popular, e, bueno, están facendo toda unha serie de traballos e de iniciativas erráticas que están levando a este Concello a perder o tren do futuro, o tren do desenrolo, e desde logo quedando moi atrás desde o punto de vista dos investimentos, das iniciativas e das necesidades que a cidadanía reclama, e sobre todo, bueno, porque levan unha política de enfrentamento continuo coa institución, máis concretamente coa Xunta de Galicia, que impide, bueno, que os grandes investimentos en temas de infraestructuras, sobre todo viarias, se vayan materializando, como por exemplo a estrada
PO 234, a carretera fausa de Laxoso, que levou durante moitísimo tempo bloqueada por unha cuestión de enfrentamento político entre o alcalde e a Xunta de Galicia, máis que nada por cuestións de destacar personalmente, dentro do seu filosofía habitual do protagonismo desmedido, que o único que fai é perxudicar os veciños. Polo demais, non hai prácticamente política social, non hai prácticamente política de investimento, o único que hai é política de festas, política de diversión, pan e circo, para que a cidadanía viva unha falsa burbulla de expectativas falsas, valga a redundancia, e que Ponte Caldelas siga aumentando desde o punto de vista do desemprego, siga aumentando a falta de expectativas para a mocidade e, sobre todo, sin apostarse por sectores estratégicos como pode ser o turismo termal ou, precisamente, o polígono industrial da Reigosa, que é a nosa xoia da corona e que en 4 anos non se estableceu ni unha sola empresa desde que o Partido Popular deixou de gobernar. Xa puxo vostede moitos dos temas que trataremos nos vindeiros minutos sobre a mesa. Voulle preguntar pedir máis ben unha reflexión. Por que cree vostede que o Partido Popular perdeu o apoio dos veciños hai 4 anos? Bueno, pois eu creo que foi un cúmulo de circunstancias. O anterior alcalde, Perfecto Rodríguez, tiña unha magnífica xestión ao seu cargo, pero, bueno, foi unha serie de acontecementos que converxeron de cara ás eleccións pasadas, e eu creo que tamén un acontecemento determinado, como foi o tema da licencia reglada do crematorio da Reigosa, que provocou un rechazo importante. Eu penso que foi unha política manipulada por parte do Partido Socialista para buscar precisamente esa rentabilidade electoral, que ao final, a pesar de que había que otorgar unha licencia arreglada, que, como todo o mundo sabe, e ao final pasou o que pasou, no sentido de que hubo que dar esa licencia dese crematorio, a xente non o entendeu ben, creouse unha plataforma cidadán que derivou nesa agrupación independente, auspiciada e apoiada polo Partido Socialista, incluso engañando a xente, e de feito, eles dixeron que se chegaban ao goberno, impedirían que se inaugurara ese crematorio, retiraría, incluso chegou a decir que retiraría esa licencia municipal. Chegaron ao poder e inaugurouse ese crematorio co goberno tripartito, sin que ninguén sacara unha sola pancarta a protestar, sin que ninguén reclamara e votara para atrás ese expediente, e, polo tanto, engañaron os veciños, e o crematorio está aí, como todo o mundo pode comprobar. Un dos proxectos estrela da súa candidatura, do seu programa electoral, é a creación dun complexo termal con hotel balneario, centro de día e auditorio, todo xunto. É viable realizar ese proxecto? Sí, é viable. O único que hai que facer é traballar, sobre todo, coa colaboración das institucións, da Xunta de Galicia e da Deputación, desde o diálogo, planteando precisamente esa necesidade que a cidadanía ten, esa demanda histórica dun hotel balneario en condicións. O noso proxecto está presentado dentro dunha superficie perfectamente axeitada para acoller esos 3 proxectos, como é o hotel, o centro de día, que fai moita falta para atender a xente da terceira idade. Temos unha población moi envellecida e sin alternativas desas características próximas, e un auditorio, que é outra necesidade que temos en Ponte Caldelas. Nós creemos que un investimento transversal entre a Xunta de Galicia e a Deputación podemos facer un balneario, un centro de día e un auditorio público, titularidade pública, e no caso concreto, do hotel balneario e do propio centro de día de xestión privada. Mais alá deste proxecto, que outras infraestructuras quedan pendentes no Concello, segundo o seu criterio? Pois infraestructuras básicas, sobre todo no rural, non? É dicir, non que botamos en falta é alcantarillado. Desde que chegou o goberno tripartito non se fixo un metro, e escoitan vostedes ben, un metro de alcantarillado en ninguna dos lugares, ningún das parroquias que quedaron pendentes por executar. O Partido Popular, os distintos gobernos do Partido Popular anteriores, fixeron, creo que hasta 12 alcantarillados en sucesivas etapas, sucesivas anos de investimento, e desde que chegou o tripartito, non se fixo absolutamente nada. O rural fundamentalmente está abandonado, e creemos que precisamente infraestructuras de carácter de alcantarillado e tamén de abastecemento de auga son cuestións fundamentales e importantes, porque o abastecemento de auga, ahora co tema do cambio climático, estamos detectando en moitas aldeas que cando chega o verán hai moitísimos problemas de suministro, e creemos que desde o Concello se debe asumir a responsabilidade de apoiar esos veciños para que se atopen fórmulas, solucións a esos problemas de abastecemento de auga tamén durante o verán. Unha infraestructura tamén polémica, que tivo certa polémica, foi o campo de fútbol de Chandabarcia, un proxecto co que vostedes, o Partido Popular, foron moi críticos, acusando incluso ao actual alcalde da localidade de falta de xestión, non? Efectivamente, el chegou hai 4 anos dicindo que iba a cambiar o céspede do campo de fútbol, porque é unha demanda de toda a sociedade ponte calderana. De feito, ali temos unha actividade deportiva intensísima, con moitísimos equipos base, equipo femenino, equipo sénior.
hai moitísimas actividades, hai equipos de outras localidades que incluso utilizan ese campo de fútbol, foi un campo de fútbol que xa ten esgotada a súa vida útil desde hai xa algún tempo, nos o que reclamábamos era que precisamente se fixera ese cambio do céspede artificial do campo de fútbol de Chan da Barcia a través dun investimento da Deputación, dese goberno a Vigo, que teóricamente ten Andrés Díaz, pero que non inviste nada en Ponte Caldelas, porque Andrés Díaz leva unha política de enfrentamento coa Xunta de Galicia, pero ten o mesmo problema co seu partido, co Partido Socialista, coa Diputación, que non consigue tampouco eses investimentos que outros concellos próximos de signo igual ou distinto consiguen. Por exemplo, o Concello veciño de Fornelos vai a conseguir un investimento de 600.000 euros para actividades deportivas, nos en Ponte Caldelas, con 135.000 euros, creo que son, o que costa o campo de fútbol 150.000, vamos ter que facelo a través dun crédito do Banco Bilbao Vizcaya, en vez de facerlo pois con xestión e recurrindo ás administracións públicas, como pode ser a Xunta de Galicia, ou neste caso, que sería o máis obrigado, o máis acaído, a Deputación Provincial de Pontevedra. Máis asuntos, por exemplo, o comercio local. Cree vostede que tivo apoio suficiente nos últimos 4 anos para que se poida desenvolver? Eu creo que no tema do comercio local hai un erro clásico de plantexamento, é dicir, o comercio local necesita pues, un dinamismo activo que sea levado a cabo básicamente polos propios comerciantes, pero co apoio institucional do Concello, buscando novas fórmulas e alternativas. Nós o que estamos apostando é pola creación dun centro comercial urbán, pero tal cual, como existen en outras localidades, con apoio decidido por parte da Xunta de Galicia para modernizar o noso comercio, ampliar as ofertas que temos en Ponte Caldelas e, sobre todo, para coordinar sinerxias e esforzos. Nós, neste momento, vemos que non se está apostando polo comercio local dunha forma clara, se está deixando que se languideza, de feito, cada vez hai máis locales que están pechados, locales ou comercios que de xente maior que está esperando a chegar á idade de xubilación para pechar sin que haxa alternativa, nin de segunda xeración, nin de terceira xeracións, e, sobre todo, bueno, nós o que vemos é que fai falta un motor, por iso a nosa aposta está no tema do balneario, no hotel balneario, unha aposta hacia o turismo termal, un turismo de calidade que poda potenciar a raíz da creación de emprego a través dese hotel de en torno a 20 personas, que poda ser verdadeiramente o auténtico motor de desenrolo de futuro para Ponte Caldelas e que iso tire do comercio e que tire todas as actividades de servicios tan importantes que poden aportarse desde Ponte Caldelas. A máis unha cousa clara, Ponte Caldelas hai xente que dice que é un problema que este cerca de Pontevedra, cerca de Vigo, porque moita xente marcha cara aí, porque iso o problema de despoblación é importante. Nós creemos que iso é unha oportunidade de negocio, temos que darlle a volta, vender Ponte Caldelas desde o punto de vista turístico, desde o punto de vista habitacional, desde o punto de vista de residencia e, sobre todo, tamén desde o punto de vista comercial. Xa que falaba do turismo e dese complexo co balneario como eixo central desa política de turismo, que modelo turístico lle gustaría para o seu concello? Nos iríamos a un modelo turístico sostible. Nos temos unha xoia que é o río Verdugo, nos temos a bandeira azul, a primeira bandeira azul para unha playa fluvial de toda España, hai que decirlo, conseguido polo Partido Popular, anterior goberno do Partido Popular, e que, sin embargo, bueno, pues que está aí abandonado. A playa fluvial está igual desde hai moitos anos e que necesita, pues, con ese acicate que temos coa bandeira azul, darlle unha volta total e, sobre todo, aproveitarla desde o punto de vista das sinerxias que nos podemos crear desde o turismo termal. Vamos a intentar facernos un novo proxecto, estamos presentando ante a cidadanía, un proxecto aberto á participación cidadá, donde falamos da necesidade de dotar dunha serie de charcas termais no entorno da playa fluvial para completar esa oferta turística, turismo de aventura, intentar que o noso río Verdugo sexa un pouco o eixo sobre o que xire todas esas actividades, crear alternativas de ocio e, sobre todo, potenciar que a xuventude e, sobre todo, a xente que teña ganas de emprender, teña no turismo unha alternativa importante de futuro económico e de desenrolo, evidentemente, para todo o que é a cidadanía de Ponte Caldelas e, sobre todo, para fixar población. Nos unha das cuestións que nos preocupa moitísimo é a despoblación. Cada ano baixamos o número de habitantes e non é que a xente se vaya porque Ponte Caldelas non lle guste ou non lle guste vivir aí. Vaise fundamentalmente porque non hai emprego. A noso obxectivo para esta legislatura é disminuir os máis de 500 desempregados que hai en Ponte Caldelas, de reducir bastante máis a taxa de paro. Eso vai ser o noso obxectivo e a nosa estrategia desde o punto de vista de promoción turística, empresarial e industrial é basicamente para buscar emprego a esa xente. Pois parece facemos unha pausa para a publicidade e de contado seguimos falando da xeración de emprego e de que proxectos ten o Partido Popular para o Concello de Ponte Caldelas. Pausa mínima e estamos agora mesmo de volta.
Seguimos en Contrastes falando do Concello de Ponte Caldelas, entrevistando o candidato do Partido Popular ante a ausencia dos candidatos do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Imos falar agora de emprego e de como fomentar máis postos de traballo na localidade. Cal é a idea do Partido Popular para xerar máis emprego no Concello de Ponte Caldelas? Bueno, pues como falábamos antes, básicamente, polo tema do turismo termal, sobre todo por esa solla que vai a arrastrar a todo o que é o desenrolo económico de Ponte Caldelas, que é o hotel balneario, ese complexo que estamos nos aí defendendo e que vamos a conseguir gracias ao apoio da Xunta de Galicia e a Deputación a través desa xestión que pretendemos facer diante deses organismos públicos. Outro dos temas importantes é o desenrolo do noso polígono industrial. Tenemos un polígono industrial na Raigosa que alberga empresas importantes. Na época do Partido Popular, na última época, pois instalaronse ali pois unha conservera moi importante, Conservera Orbe, que se quitou desde Vigo e veu a instalarse na Raigosa, e tamén a Ludec, unha gran empresa que emprega moitísima xente. Nós o que vamos a intentar é potenciar ese polígono industrial, vamos a intentar crear unha especie de fundación de formación e emprego, donde fagamos formación profesional dual, no sentido de que se podan formar xóvenes que vayan a traballar directamente para distintos modelos productivos que hai nese polígono industrial, de tal xeito que a hora de captar novos traballadores, que haxa unha bolsa de emprego con xóvenes perfectamente preparados para adaptarse á maquinaria e ao medio productivo de cada unha desas empresas. Outro dos temas fundamentales que nos vamos a propoñer é que Xestur faga un estudio para ver a posibilidade de facilitar o acceso a emprendedores de mediano e gran calado para que podan albergar naves que sean viveiros de empresa, que se podan ubicar ali, e, sobre todo, buscar alternativas de emprego sostible e de emprego de calidade. Outro dos temas fundamentales que nos queremos facer é reconvertir a Praza de Abastos, que temos ahora neste momento, cunha parte de arriba que non está utilizada, crear un auténtico viveiro de empresas, que podan albergar pois, a pequenos emprendedores, xente xoven que quera poñerse por a súa conta, sobre todo pois, dando saída pois, a empregos relacionados pois, cos medios de comunicación, cos redes de comunicación, novos servicios relacionados pois, con novas tecnoloxías e, sobre todo, pois, albergar tamén outras alternativas de carácter emprendedor que agora neste momento non teñen alternativa para situarse, que desde o Concello queremos que ese edificio que é municipal, a Praza de Abastos, pois sirva ese viveiro para que se podan establecer aí empresas de emprendedores xóvenes. Sobre política económica, como ve o estado das contas municipais? Bueno, pois sabemos de forma preocupante, non? Neste momento, no último pleno onde se aprobaron os presupostos, se reconoceu unha débeda de 1.400.000 euros e aparte quedaron, despois para outro pleno posterior, un reconocemento de deuda con proveedores do ano anterior, do ano 2018, de en torno a casi 300.000 euros. Non? Temos unha situación moi preocupante porque temos pedido, o Concello de Ponte Caldelas ten pedida neste momento, pois, tres créditos, un coa Diputación de 149.000 euros, outro máis da Diputación de 391.000 euros, e o que máis nos preocupa é sorprendente que tuvo que recurrir á financiación privada a través dun crédito do Banco Bilbao Vizcaya de 303.000 euros que temos que acabar pois, pagando e resolvendo todos. Nos o que vemos aquí é que non hai previsión de sostenibilidade económica, estemos nunha política de festa continua, donde hai un gasto efímero, non é que nos preocupe que o Concello estea endebedado, o que nos preocupa é que se endebeda en cuestións que non son productivas e que non son de gran interés. Esta corporación, o alcalde cando chegou, colleu cunha débeda de 800.000 euros aproximadamente, e agora está prácticamente casi duplicándoa, e decía que estaba nunha situación de ruína, de quiebra técnica, pero claro, eu non digo que non sea importante que os concellos se endebeden, a veces hai que endebedarse, como cada un de nós podemos endebedar pois, para hipotecarnos e comprar unha casa ou comprar un coche, pero temos unha casa, temos un coche. O problema é que nos estamos endebedando, pero non temos ningún tipo de actividade productiva en ese sentido. O Partido Popular deixou unha débeda de 800.000 euros, pero había unha construción detrás dunha nova casa consistorial, dunha escola infantil a liña azul, unha ludoteca, a construción do campo de fútbol que falábamos antes, a construción do paseo fluvial da calzada, unha pasarela de madeira sobre o río Verdugo que comunica as dúas beiras do río Verdugo, a construción de casas do pobo, depuradoras, pavimentaciones na zona do rural, reforma da Praza de Abastos, construción de parques infantiles e biosaludables, reforma de cementerios, reforma e humanización de rúas como a Rúa Marín, a Rúa da Iglesia, a Rúa do Emigrante, o entorno do mercado da Prazuela do Obispo, o pabellón municipal que se reformou completamente, pistas deportivas, comedor escolar na Cordobullosa, etc. etc. Mais 12 saneamentos en lugares como Buchabade, Paradela, Silvoso, Taboadelo, Gradín, Pazos,
Caldelas, Tourón, Vilarchán, Cuñas, Baltar e Arraigosa. Por lo tanto, eu non me preocupa que o Concello se poda endebedar, pero si realmente hai algo, como acabo de ler agora, que se inviste en algo concreto e algo que é de futuro. Igual que nós podemos, como decía antes, hipotecarnos para ter unha casa ou ter un coche, pero temos unha casa, temos un coche. Non estamos endebedados e o único que temos é festa, fanfarria e nada máis. E daquela como faría vostede para reducir esa débeda? Que receita aplicaría o Partido Popular? Pois, bueno, basicamente o que non se pode facer é traballar sin xestionar investimentos por parte de outras administracións, como a Xunta de Galicia ou a Diputación. O que non se pode facer é levar unha política na que, cando che dan algún tipo de subvención, primeiro dicir que non a Xunta non te axuda, e cando che dá subvencións, devolvelas. Teño que comentarlle a usted que devolverse por parte da administración de Andrés Díaz unha subvención da Xunta de Galicia para cubrir pistas polideportivas en Chandabarcia, 46.000 euros. Devolverse á Xunta de Galicia por non ejecutarse unha subvención de mellora e modernización da Plaza de Abastos en Ponte Caldelas de 60.000 euros. Estamos falando de 60.000 euros para unha Plaza de Abastos. Devolveuse tamén a Xunta de Galicia subvención para iluminación do Parque Empresarial de Arraigosa, axudas en incendios 20.000 euros, axudas para por daños causados tamén por os últimos incendios de 11.186 euros. É dicir, estamos falando de que a administración económica por parte do Partido Socialista e os seus socios de goberno é un auténtico desastre. Nos que queremos facer? Xestionar evidentemente con proxectos solventes e proxectos serios e necesidades para Ponte Caldelas diante dos organismos públicos, a través do diálogo, a través do entendemento, a proposta e, sobre todo, o debate cando haxe que debatir para conseguir os maiores recursos para Ponte Caldelas ante a Xunta de Galicia e ante a Diputación, independentemente do color político que teñan esas administracións. O deber dun alcalde é o diálogo, buscar o entendemento, buscar que abran portas e investimentos para o seu concello e os seus cidadáns. E o máis importante, ou polo menos eu vexo así, son os cidadáns e non é precisamente políticas personalistas do que leva o alcalde, que o único que levan é a ruína do noso concello. Sobre os impostos municipais, que ten pensado vostede facer con eles? Evidentemente, a nosa política sempre é conxelar e onde podamos baixar. Esa é a nosa idea fundamental e o que vamos a apostar claramente é por eso. É dicir, no que non podemos é cargarlle máis impostos a unha cidadanía, sobre todo unha población moi envellecida e onde un gran número de persoas viven dunha pequena pensión moi modesta, e o que non podemos facer é que desde os concellos e sobre todo desde unha política tan errática, con esa pérdida de créditos a ton insón, que hai que pagar, porque os créditos cando un os pide ten que acabar pagando, pois eso acaban pagándose a través dos impostos. Nós o que queremos unha política solvente, unha política equilibrada, e desde logo buscando recursos a través de terceiros, neste caso a Xunta de Galicia e a Diputación, para poder conseguir os nosos obxectivos. Víamolo ao comezo, esa cuestión da poboación, xa o comentaba vostede, hai un anaco. Que receitas se poden aplicar para fixar nova poboación no Concello, máis alá da cuestión do fomento do emprego a través do turismo? Non, eu creo que basicamente o futuro está aí. Para fixar a poboación hai que ter emprego. A xente xoven, se non ten emprego, ten que buscalo fora. É unha persona xoven que marcha a traballar, por non sei, a Vigo, a Santiago, a Coruña ou incluso máis lonxe, acaba pois coñecendo a súa parella, facendo vida lonxe da súa terra e ao final, por imposibilidade, acaba pois residindo pois ali onde traballa. Nós o que queremos é evitar precisamente eso. Temos unha xuventude preparada, temos unha xuventude con ganas e con cariño a súa terra, e o que temos que buscarlle son alternativas, que é o que vamos a facernos, alternativas de emprego para que a xente non teña que marchar. E se o que teña que marchar, que marche por necesidades de formación, porque a mellor quera conocer mundo ou quera pois participar neses programas formativos que podan ter a nivel da Unión Europea, que tamén son moi positivos, ou que vayan a facer turismo, pero que se poden traballar cerca da casa e desde logo facendo país desde Ponte Caldelas, esa vai ser a nosa aposta. Falábamos antes dese centro de día que estaría incluído, digamos, dentro dese gran complexo alrededor do balneario, máis alá dese proxecto do centro de día, que outras ideas ten o Partido Popular en materia de políticas sociais que precisan os veciños de Ponte Caldelas? Sí, precisamente a política social vai nos a preocupar moitísimo, vai ser o eixo fundamental da nosa xestión. Nós estamos detectando agora que hai moita xente que se ven a queixar ao Partido Popular, que está chegando aos servicios sociais do Concello e dinlle que non nos poden, a estas alturas do ano, que non lle poden atender as súas demandas porque non hai orzamento. Mentres tanto, estamos vendo como cada semana prácticamente, ou cada 15 días, hai unha festa organizada polo Concello de Ponte Caldelas que ten uns costes elevadísimos e que realmente pois consideramos que hai que equilibrar, non é que estemos nin en contra de ninguna das festas, pódese combinar a festa ordenadamente coas necesidades sociais do noso Concello e que non é lóxico é que persoas con enfermedades graves, con problemas de mobilidade, que necesitan a asistencia domiciliaria, se lle diga a día de hoxe
que non hai cartos e que os únicos cartos que hai neste Concello son precisamente para as festas. Eso é moi preocupante. Hai políticas de excursións que se están facendo, que nos non é que criticamos as excursións, ao contrario, parecennos interesantes, pero faríamos un modelo totalmente diferente. Nos queremos excursións tamén á inversa, que sean correspondidas, é dicir, se nos vamos, por exemplo, xa que estamos aquí na comarca do Salnés, un sitio maravilloso, pois non sei, a visitar Ribadumia, xa que estamos aquí en Ribadumia, pois que se poda facer unha excursión á recíproca, chegar a un acordo aquí co Concello de Ribadumia ou con asociacións da localidade para que veñan a coñecer a nosa praia fluvial, que é a primeira, como decía antes, con bandeira azul de España, que veñan a conocer a nosa riqueza arqueolóxica, e temos aí pois a área arqueolóxica de Tourón, con a área máis importante de Galicia en petroglifos, temos unha gastronomía maravillosa e desde logo, bueno, pois temos o río Verdugo que para pasear e para visitar é magnífico. Creo que podemos competir con calquera a nivel turístico e o mismo que nos vamos a visitar, tamén nos gusta que nos veñan a visitar a nosa casa e nos somos grandes anfitrións. Falamos, parece tamén de participación social e participación veciñal, sí. Non só na actividade cultural ou social do Concello, como estábamos a falar agora, senón tamén na actividade política. Como facer que os veciños e as veciñas se impliquen na actividade do consistorio? Non sei se se cadra a través de orzamentos participativos, que ideas ten neste sentido? Bueno, eu personalmente, son un candidato do Partido Popular, son un candidato independente, eu creo moito a parte da democracia representativa, da democracia participativa. Nos imos crear uns consellos veciñais coa intención de que todos os investimentos nas parroquias ou nos lugares se decida polos veciños. Vai haber unha partida orzamentaria destinada a inversións decididas por e para os veciños e que sean os propios veciños que o decidan. É un método que nós pensamos que é para eliminar calquer tipo de caciquismo, o que poder haber antes, o que hai agora e o que pode haber despois. Nós queremos que os propios veciños decidan sobre os seus orzamentos, sobre os seus cartos, porque nós o único que somos persoas que vamos a estar ao servicio da vontade dos cidadáns, e non cada 4 anos, senón todos os días do ano, e que iso é a nosa intención. Que queremos facer? Bueno, pois que os propios veciños, pois como se foran a comunidade de veciños, e nós fóramos os administradores de fincas que nos digan onde queren gastar os cartos, e nós o que vamos a ter que facer é buscarnos as castañas, buscar as xestións determinadas para que iso se poda facer de unha forma real. E con eso que facemos? Eliminamos calquer tipo de caciquismo. Se nunha asamblea se deciden as investimentos, aquí non dependemos nin da bondade do alcalde, nin que lle caiga mellor ou peor un veciño para acometer unha obra ou acometer un servicio. Se os veciños deciden facer un traballo, a obligación do alcalde será buscar os recursos suficientes para que eso se faga. E iso vai ser o noso traballo. A través da democracia participativa vamos a crear a figura do defensor do veciño, que é un tema moi importante, para que unha persona independente, a administración pública e independente do noso goberno, que este en contacto directo cun teléfono permanente para que calquer veciño que teña un retraso nunha xestión calquera no Concello ou que demande pois que se arregle calquer cousa que se nos comprometimos a arreglar e non fixemos en tempo, pois que teña un interlocutor, como se fora o valedor do pobo, neste caso o valedor do veciño, para que nos reclame con forza esa circunstancia. Como funcionarían eses consellos veciñais por parroquias? Como sería a estrutura? O problema de que Ponte Caldelas non o podemos estructurar por parroquias, temos un modelo organizativo que vai por lugares. Nos temos 33 lugares no Concello que teñen vida propia, moitos deles teñen Casa do Pobo, centro cultural propio, non son parroquias propiamente ditas, digo para que nos entenda a nosa audiencia, en Ponte Caldelas isto que estou dicindo entenden perfectamente, pero funcionan prácticamente como se si foran. De feito, pois hai festas por lugares, por esos 33 lugares e demais. A nosa idea é facer asambleas mínimo cada 4 meses en cada un dos lugares para que a xente non só poda exixir, sino que nós tamén teñamos que ir ali a presentarlle as nosas explicacións do que facemos. Incluso é máis, nós queremos facer os plenos nas distintas parroquias, aí sí iremos a parroquias a sitios un poquinho máis grandes, de forma descentralizada, para que a xente poida coñecer cal é a actividade política, como se distribuyen os seus recursos, como se fai a actividade política e podan intervir. Vamos a modificar tamén o reglamento de participación nos plenos para que a cidadanía poda intervir de forma directa. Neste momento non poden intervir. Nos queremos que asociacións e incluso veciños a título individual podan intervir nos plenos, demandar o que sea necesario e desde logo queremos que a nosa xestión sea a xestión dos veciños e que os veciños sean os auténticos protagonistas da xestión do Partido Popular. Sobre a cuestión da transparencia da que tanto se fala nos últimos tempos, sobre os datos internos do Concello, salarios e demais, como valora a transparencia dos últimos 4 anos e como a melloraría o Partido Popular? Bueno, eu teño que decir, inda que a mellor lle parecerá a vostede sorprendente, que desde que o Partido Popular non está no goberno, pois non se actualiza convenientemente o portal de transparencia da páxina web do Concello. É unha cousa que non entendemos, pero que é unha cuestión que para nós é fundamental. É dicir, o tema da lei de transparencia eu creo que é unha bendición
si se utiliza adecuadamente e se desde os medios municipais se poñen a disposición da cidadanía, porque eso é fundamental. Transparencia total, de salarios, de gastos. Eu incluso me comprometo a que todos os gastos que se fagan neste Concello, que se aprobe a Comisión de Goberno, vamos, non só aparezcan, como di outro, no diario de sesións, sino que sean públicos, publicados, e que a xente poda comprobar en calquer momento. E máis, con este sistema que nos vamos a seguir de consulta permanente á cidadanía, o cidadán vai saber en cada momento onde se gastan os cartos, o que se deben, e cando non se teña que facer unha obra porque non hai cartos, que sepan que realmente polo que é, non? Así de claro e transparente vamos a traballar. Antón Xil, candidato a alcaldía do Concello de Ponte Caldelas, moitísimas grazas por achegarse esta noite ao Contrastes. Moitísimas gracias, e saben vostedes, visiten Ponte Caldelas, non saldrán nunca defraudados. Pois iremos ata Ponte Caldelas. Nos mañá iremos, por certo, ao Concello de Cerdedo Cotobade. Temos un cara a cara entre o candidato do Partido Popular e a candidata do Partido Socialista. O mércores, no 1º de maio, será o día no que estaremos a vista posta no Concello de Valga. O xoves será o día de Outes e o venres teremos o Contrastes Padrón. Xa ven, como sempre, a programación electoral de Canal Rías Baixas que continúa o seu camiño coa vista posta nesa cita electoral do vindeiro 26 de maio. Graciñas pola súa atención. Adeus.